Os Cantos na Maré regresarán a Pontevedra os días 13, 14 e 15 de setembro, coa súa 15ª edición. O farán ademais cunha ampla programación que inclúe máis de 20 concertos e unha dúcia de actividades. Todas elas levaránse a cabo en 5 espazos da cidade: o Pazo da Cultura, o Teatro Principal, a Praza da Pedreira, o Museo e a Libraría Paz. Polos escenarios pasarán artistas de 8 países diferentes: Clara Pella, María Joao, Antón Reisa, Magín Blanco, Enredadas e a gran estrela de Cabo Verde, Mayra Andrade. Unha muller de Cabo Verde que leva innovado moitísimo toda a música do seu país, que levou por todo o mundo e que ademais nos presenta un xeito diferente de aproximarse a morna, a coladera e os distintos ritmos de Cabo Verde. Participou nunha das edicións de Cantos na Maré, pero efectivamente a xente quedou con moitas ganas de máis, por iso atraemos presentando, todo o seu pop tropical e neste quinto álbum Manga, que está en crioulo e en portugués. Como novidade este ano, o festival quiso atravesar máis mares. Por iso, co obxectivo de chegar a un público máis novo, Cantos na Maré ofertará varias propostas máis arriscadas e urbanas. Ademais, se por algo destaca esta edición, é polo carácter feminista da programación. É un Cantos na Maré feminista, é un Cantos na Maré de mulleres reclamando o que as mulleres somos no mundo, reclamando que as mulleres somos nos distintos povos dos que formamos parte, e un Cantos na Maré na que as mulleres que veñen son loitadoras e comprometidas coa loita feminista. Polo tanto, é doblemente un orgullo esta 15ª edición de Cantos na Maré en Pontevedra. As entradas para os concertos do Pazo e do Teatro Principal, así como os abonos para todo o festival, están xa disponibles nas páxinas web de Eventbrite e Tiquetea. Toda a programación a podedes consultar en cantosnamaré.com.